Unha 30 minutos continuamos na sintonía de Más de un Ourense en Onda Cero saudando agora o alcalde de Manzaneda, Amable Fernández. Amable, bos días. Hola, bons días a todos e a todas. Xa sabemos que a moción será este próximo luns. Sí, para as 11:30 temos posto o pleno e debatirase, levantarase a mau e listo, por un lado ou para outro. Falamos da moción de censura en Manzaneda. Que opinión lle merece o cambio xiro xudicial que inicialmente invalidaba a documentación presentada pola moción e que agora xa lle dá o visto e prace? Bueno, e hai un pequeno matiz. Isto que agora se levantou foi a suspensión cautelar da celebración do pleno en sí. O que é a parte principal, que é a alegación que eu omitín de que non estaba de acordo en que só por Andor firmar a moción e tal, iso ainda ten que a xuíza dilucidalo, entonces, bueno, iso saldrá dentro de unhas semanas ou cando a xuíza lle corresponda tratar ese tema. Entonces, digamos que ainda está aí eso no aire, por decirlo así, esa parte. Bueno, e a que se debe, na súa opinión, esta moción de censura? Bueno, como se ten xa demostrado, a xente que escoita desde fora, pois a mellor ten máis dúbidas, pero a xente que está a Manzaneda, que ao final somos pouca xente, conocémonos todos, saben que o que se ten falado, que si o desgobierno, que si isto, aquelo, que é todo mentira. É dicir, nós gobernamos na legislatura pasada con 3 concejales porque daquela os nacionalistas non quixeran entrar no goberno e funcionou a cousa ben, a pesar de pasar a pandemia como todos recordamos, o Concello foi pa diante, de feito, pois pasamos de 3 a 5 concejales. Que agora, faltando un ano, fan isto, pois, bueno, unha razón lógica non a ten nadie, sabes? Eu teño falado con moita xente ali, nadie vemos unha razón lógica. Son intereses particulares que, bueno, por as causas que los que sabrán, pois o queren facer, olles, a lei os permite que non, bueno, hai que aceptalo, non queda outro. Con descontento, por supuesto, porque non é lógico que un alcalde ou un equipo de goberno tendo un 5-2 se vote así por o capricho de 2 tránsfugas, pero bueno, é o que hai, entonces aceptalo, o lunes temos pleno, e bueno, e que lle vaya ben a Manzaneda, que é o que todos queremos, a ver se traen tantos miles de euros como dicen. Amable, pero que pasou para que 2 edis do seu grupo socialista cambien de bando? Pois mira, que eu son de confiar na xente, o sea, isto non me vai a cambiar, hasta que a xente me demostra o contrario, fíome de todo Dios. Entonces, bueno, pois fíeme deste concejal que estuve tenente alcalde, pois mira, mal fiado, a cousa esa. Entonces ele arrastra outro compañeiro, bueno, xa viñan digamos, da onda do Partido Popular, pero de menos, o sea, nestes concellos pequenos o que manda son as persoas, vos sabedes que hai concellos que están os do bloque que están facendo de puta madre, falando mal, perdonade a palabra, do PP igual e do PSOE igual, é dicir, é a xente nestes sitios pequenos que a maneja. Despois tens unhas islas detrás, que ao final nos sitios pequenos tampouco as podes levar a ningún lado, porque nós non temos potestad para votar cando falas das cousas importantes para a nación, que como son pois a lei do aborto, as pensións, esta subida que dicen agora dos funcionarios. Nós temos o que temos, arreglar o noso concelliño, as 4 cousas que sí que temos aí voluntad e posibilidades de cambiar, entonces eso cámbialo prácticamente en todos os concellos, teñas o partido que teñas detrás. Que estes dous se votaron así fora, pois a que nadie entende, sabes? A máis agora quedando un ano, que ao final ahora mesmo nós estamos acabando as obras, justificando, as queda algunha que se vai empezar para a semana que ven a seguinte, queda hecho un ano prácticamente, o ano que ven é preelectoral, pero bueno, é a última opción que tiñan ambos para poder entrar a gobernar un concello e, bueno, aproveitarona. De cualquier maneira, para aproveitarona, non hai outra volta de folla. Lembremos que vostede gañou as eleccións e cos votos socialistas na bisbarra inclinaron a balanza para que o único deputado provincial electo polo Partido Judicial de Trives caese do lado socialista e lembremos que o Partido Popular na Deputación non ten maioría absoluta por un deputado. Cree que esta manobra vai nesa liña de tentar recuperar ese deputado provincial? No, pero aí hai un fallo. O deputado provincial é do PP ali no Partido Judicial de Trives. Ajá. Sí, aí estamos ahora mismo, igual, lle conto unha pequena mentira, pero somos 10-11 concellos que pertenecen ao Partido Judicial e ganou o PP con bastante diferencia de concejales. Pero non, eso xa lle digo, isto máis que nada, aunque os partidos, ao final os partidos están detrás, por unha cousa ou pa outra, que se movan máis ou menos, pero isto é totalmente personal destas persoas que queren facer isto, porque xa lle digo, é a única maneira que vende de poder estar nun concello e, digamos, entre comillas, dar órdenes do que se vai facer ou do que non. Quedáballe ese recurso, están levando a cabo, xa lle digo, ali a xente, a imensa maioría non o comparte porque non é o que votou a xente, que é do que se trata. Aquí non se perdeu unha candidatura, non perdeu por 10, 15 votos, 40 ou 50, que nós tivemos un voto máis do doble que eles, sabes? Entonces,
a xente dixo, oye, pois queremos que sigan gobernando os que están. E dentro dun ano, pois volves a presentar se queres, faz unha candidatura, convences a xente de que o poder facer mellor cos que están, como fixemos outros. Eu no 15 perdín, tuve só un concejal cos meus compañeiros, era a primeira vez que non me presentaba, pois no 19, pois a verdad que sin esperalo, porque estábamos 5 os nacionalistas, un PP, un nós. Conseguimos 14 votos máis cos nacionalistas, estuvemos gobernando en minoría, porque así o quixeron eles, que nos ofrecemos entrar no goberno, e depois a xente volveu a responder, é dicir, cada 4 anos hai eleccións, e tú tens que aceptar o que dice a xente e depois plexar por volver. De feito, eu teño un exemplo nun concello cercano que había un tenente alcalde que tendo un sueldo importante, pois non estaba de acordo co que estaba facendo e dimitiu, punto, e te vas e acabou, xa está. E nas seguintes queres vas con outros ou montaste un partido tú solo, pero que non ten lógica ir contra a voluntade da xente. Quenes cree que están detrás desta operación? Bueno, isto basicamente están os 4 que fan. Ao final, eu sei que hai quen os empuxa un pouquiño a facelo, pero ao final tú fas o que tú queres. Todos son grandiños, con 40 anos, o sea, ao final nadie te obliga a facer nada. Eu sei que tiveron quen lle empuxou, os animou a facelo, pero isto é culpa de quen o fai, o sea, en algunha ocasión sí que falei de que envía que estaba detrás, que sei, pero bueno, basicamente son eles os 4 os que levantan a mão o lunes para facer isto, o sea, ao final tampouco se pode achacar a culpa aos de fora, porque xa che digo, non son meniños, son xente grande que o que fan porque queren. E non se entende, sabes, non se entende. Que fará vostede se, como se prevé, prospera a moción de censura? Vai a exercer a oposición? Hombre, por supuesto. E o que vou facer é, porque mira, sinto que sea por estas circunstancias, pero levo 6 anos de alcalde, teño unha dedicación parcial, estou indo igual todos os días, polas tardes, fines de semana, nos 6 anos non collín un solo día libre, que eso, mírase no registro do Concello, a ves que non piden un día libre. Entón, que vou facer agora é aproveitar. Por suposto, facer a oposición é viaxar, ir aos sitios que non puden ir estes anos, pasar o mellor posible, que eu sempre vexo o vaso medio cheo en cualquier circunstancia, que é a miña filosofía de vida. Entonces, pois, nada, por suposto, facer a oposición é dentro do ano e medio, se estamos con salud, presentarnos ás eleccións e intentar ganarlle, claro. O que vota a xente? Por último, que opina, entón, do transfugismo? Mira, ahora dirán, joder, a que falalo porque che pasa a ti, pero non o vexo normal, é como ahora o que fixo o Tribunal Supremo, que tamén dirán, joder, a que che toca a ti, pero non é lógico que o voto dun tránsfuga vala o mismo co normal. O non debería existir, é dicir, tú vas por unhas siglas, cun proxecto, ou estás aí, ou te vas, punto, deixas acta. O que non é normal é que pasa isto, fíjate, a min está me pasando tendo un 5-2, imagínate, mogollón de, perdona que te tuteo, Sí. mogollón de concellos que hai, tiñan 11 concejales, tiñan 7 como noso, que esteas por un concejal, cualquier partido, oye, veñen e ofrecenche isto, aquelo de máis alá, cambian unha persona e perdes a voluntade dun concello do pueblo. Non, joder, eu non o vexo. A democracia é outra cousa. A democracia é... Eu fixo toda a miña vida. Eu empecé de concejal no 2007. Depois no 11 ou 15 non estuve en que non sacamos varios concejales, só estuve un. E eu acababan a noite das eleccións, tanto estas como as nacionales como as tales, e o día seguinte éramos unha persona máis. Seguías funcionando, depois un mes antes das eleccións facías a campaña correspondiente porque querías entrar e se acabou, tío. Pero, sobre todo nos sitios pequenos, non podes estar estas historias. Yo isto do transfugismo, isto tiñan que penalizarlo a topo. O sea, o que te cambias, fuera. Tú como moito podes estar, como estes que se pasaron independentes, oye, despois nas votacións no Concello, pois a mellor botan xa baixo un presupuesto, non che aproban unha obra en tal sitio, pero que non pode ser é que se cambie un gobierno contra a voluntad mayoritaria dun pueblo por esta xente. Eso sí que lle tiñen que dar unha volta, sinceramente. Amable Fernández, alcalde aínda de Manzaneda, grazas por acompañarnos hoxe na sintonía de Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitas gracias a vos e un saludo a todos. 1:39 minutos, continuamos en Onda Cero Más de Uno.